Hola, son María Fra y este é o canal de devagar.eu. Se tedes hemorroides, estade moi atentas ao vídeo de hoxe porque vou vos falar desta plantiña que ven sendo o remedio tradicional para esta doenza desde moi moi antigo e ao longo de toda Europa. Presento vos a erva das anadas, tamén coñecida como erva das almorrás en referencia aos seus usos medicinais tradicionais ou pola forma das súas raíces. Outro nome polo que é moi común encontrar información é polo de celidonia menor, aínda que, como sempre recomendo, se ides buscar información sobre unha planta é mellor utilizar o nome botánico, neste caso Ranunculus ficaria. Utilizar de múltiples formas, podes utilizar o sumo fresco da erva, pero bueno, quizá o xeito máis fácil de utilizalo é con estas raiciñas ben lavadas, a razón de uns 100 gramos aproximadamente por litro de auga, preparar unha decocción, cocelas 10 minutiños, 15, deixalas repousar un pouco e lavar con elas a zona dolorida. Con estas raíces, unha vez ben lavadas e cocidas durante 10 minutos, preparase unha agua con que lavar a zona. Tamén se poden aplicar en bafos, isto é, sentámonos ou abrimos as pernas sobre a pota na que fervemos a auga e deixamos que o vapor nos pegue no cu, con perdón, sempre con o de non queimarnos. Ten un efeito desinflamatorio polo que produce alivio na dor e nas molestias asociadas ás hemorroides. Aínda que non existen moitas posibilidades de confundila, se sodes das que non diferenciades entre allos e bugallos, aquí vos deixo algunhas dicas para identificación. Como vedes, todas as follas parten do mesmo punto no chao, digamos que forman unha mouta ou unha roseta, e teñen longos pecíolos ou rabiños. Teñen forma ovada, de perfil triangular, e na base debuxan forma de corazón. Teñen un verde forte característico, son moi lisiñas, brillantes. Ás veces aprecianse nelas unhas manchas dun verde máis clariño na face. As flores teñen un brillo metálico que é moi característico das do seu xénero. De facto, hai outras ranunculáceas que se coñecen co nome de erva de ouro ou erva da prata, por este brillo tan característico. Teñen 8 ou 10 pétalas que van branquexando conforme vai envellecendo a erva e formándose o fruto. Este é un sinal para deixar de utilizar a planta fresca, pois aumenta a súa toxicidade. Algúnas fontes falan de que antes se pode consumir en ensaladas ou cociñadas, e que é unha fonte importante de vitamina C. En Portugal, un dos seus nomes é a cediña amarela. Ten un toque acedo que aumenta coa maduración da planta, ata facerse moi desagradable. As flores péchanse antes da chuvia e son un sinal dos cambios de tempo, de aí quizá veña o seu nome de erva das anadas, que tamén se lle dá a outras ervas que serven para predecir o tempo climatolóxico. Como xa vimos, a raíz ten esta forma característica e é a parte da planta máis aproveitada como remedio. Logo do mes de maio, cando ven o calor e hai menos humidade, a parte aérea da planta morre e fican baixo terra estas raíces, das que brota de novo a erva a meados do inverno, aproximadamente. Buscade en lugares húmidos e sombrizos. Nesta ocasión, optei por preparar unha tintura coa erva das anadas, que utilizarei como ingrediente na receita dunha pomada hemorroidal. Como fixen isto? Pois cubrindo as raíces con alcohol de 80 grados e deixando que a mistura macere durante unha novena, 9 días antes de filtralo. Vamos seguir experimentando mentre imos recadando máis información para levar cara ao futuro toda esta sabiduría. Mentre tanto, se coñecedes algún remedio ou algunha receita das vosas aboas ou tedes cualquier experiencia con esta erva, por favor, comentadea debaixo do vídeo e compartidea. Saúde, terra.